Ola a todos e todas, xa estamos no seguinte punto do tema da unidade 9. Neste caso, o que imos analizar e estudar é o estado moderno dos reis católicos. Ben, nos anteriores puntos o que estivemos vendo son as transformacións que explican o paso da Idade Media á Idade Moderna. Estivemos vendo transformacións sociais, transformacións económicas, pero tamén estivemos vendo transformacións políticas. Dentro das transformacións políticas, o que estábamos a ver é como se estaban a configurar monarquías autoritarias que creaban estados modernos para asegurar o seu poder. Ben, pois imos ver un exemplo destes, o exemplo dos reis católicos. Os reis católicos, de feito, foron dos primeiros monarcas europeos que levaron a cabo este tipo de medidas. A Península Ibérica no século XV atopábase nesta situación, era coñecida como a Península dos cinco reinos. Por un lado está a Coroa de Castela, por outro lado a Coroa de Aragón. Temos o Reino de Portugal que se independizara, é unha escisión do antigo Reino de Galicia. Despois temos o Reino de Navarra que dependía políticamente de Francia e por último temos o Reino de Granada que son os restos que quedan daquel reino máis amplio coñecido como Al-Ándalus ou tamén como Califato de Córdoba. No 1469 casa a princesa Isabel de Castela, que era irmá do rei de Castela, Enrique IV, e o príncipe Fernando de Aragón, fillo de Xoán II, rei de Aragón. Ben, en principio a Isabel non lle tocaba ser raíña. O que pasa é que no 1474 falece o rei de Castela, Enrique IV. Ben, Enrique IV fora un rei que apoiara moitísimo a burguesía e apoiara incluso a poboación xudía para conseguir cartos e así lograr unha maior proxección económica de Castela, sobre todo no ámbito comercial. Ademais, tratou tamén de levar a cabo medidas e iniciativas asociadas a ese novo Estado moderno que se comezaban a configurar en Europa. O que pasa é que o fixo un pouco antes de tempo e tivo a oposición da nobreza e incluso tamén da Igrexa, que buscou na súa irmá unha alternativa a Enrique. Enrique, de feito, tiña unha filla, coñecida como a Xoana a Beltranesa. Unha vez morre Enrique IV, iníciase unha guerra civil entre Isabel e Xoana. Esta, por certo, un apunte, non é Xoana a Tola. Xoana a Tola é filla de Isabel, aínda non está viva, aínda non chegamos a Xoana a Tola. Iníciase unha guerra entre Isabel e Xoana, unha guerra civil, unha guerra interna, onde ademais participaron outros países, xa que Xoana estaba casada co rei de Portugal e Isabel estaba casada co que ía ser o rei de Aragón, de tal xito que ademais de xogarse o futuro estas raíñas, Castela tamén se estaba a xogar o seu futuro a partir dunha posible unión ou ben co Portugal ou ben con Aragón. Finalmente o triunfo foi para Isabel e a partir de aquí queda como raíña de Castela. No caso do príncipe Fernando foi a partir de 1479 cando herda a coroa do seu pai, a coroa de Aragón, e configúrase así, a partir de aquí, a figura dobre dos reis católicos. Ben, con este matrimonio non supuxo realmente a unión dos dous reinos. A coroa de Castela seguiu sendo a coroa de Castela, conservando as súas leis e as súas institucións, do mesmo xeito que a coroa de Aragón seguiu sendo independente coas súas costumes, institucións e leis. E por iso que non podemos dicir que neste momento nacera realmente España. Simplemente foi unha unión dinástica, é dicir, unha unión de familias, de tal xito que ambos reinaban nestes territorios e os seus fillos reinarán sobre el. Solamente unha persoa no futuro. Temos que ter en conta que a nivel interno cada reino, cada coroa mantivo as súas normas e as súas propias iniciativas, pero sí que é certo que na política internacional trataron de levar a cabo políticas comuns. Os reis católicos preocupáronse moitísimo de reafirmar o seu poder e de feito foron uns dos primeiros monarcas en Europa que conseguiron asentar o Estado moderno e configurar esa monarquía autoritaria. Eles o que querían, o principal obxectivo que tiñan era impoñer nos seus dominios a súa propia autoridade e tamén someter a nobreza e a igrexa que ata ese momento tivera moitísima forza. Temos que ter en conta que este modelo de monarquía autoritaria aplicouse sobre todo na coroa de Castela
Na Coroa de Aragón foi un pouquiño máis difícil aplicalo. Na Coroa de Aragón había un principio político coñecido como o principio pactista do goberno, unha monarquía pactista segundo o cal os diferentes reinos xuraban fidelidade ao monarca, pero a cambio o monarca tiña que xurar respetar cada unha das institucións que tiña cada un destes reinos. Polo tanto, o principio de monarquía autoritaria na Coroa de Aragón aplicouse, pero soamente nalgúns aspectos. Ben, para consolidar este Estado moderno, a monarquía autoritaria dos reis católicos foi creando diferentes institucións similares ás que xa comentamos cando falábamos desas transformacións políticas. Por exemplo, no goberno, crearon os consellos, que eran asembleas que asesoraban aos reis en asuntos de goberno. Había, por exemplo, consellos temáticos ou había consellos territoriais. Consellos temáticos como pode ser o Consello de Guerra ou o Consello de Facenda e os asesoraban sobre estes temas. Ou, por exemplo, había consellos territoriais como o Consello de Nápoles, Consello de Aragón, que permitía aos reis xestionar mellor estes territorios. Por outro lado, temos outra institución no ámbito da xustiza coñecido como a Real Audiencia. Ata este momento, a xustiza a exercían os señores nos seus feudos, e tal xeito que o rei prácticamente non tiña poder no ámbito da xustiza. Coa Real Audiencia creábase un tribunal que se superpuña sobre toda a xustiza que se exercía nos seus reinos. Ademais, tamén creouse o Tribunal da Inquisición. Por outro lado, noutro ámbito importante, na Facenda, créase a Contadoría Real da Facenda, moi importante se lembrades, porque os reis a partir de agora van ter moitísimos máis gastos. Para afrontar estes gastos precisanse ingresos, e os ingresos viñeron a través dos impostos. Por outro lado, tamén outro ámbito de gran importancia é a seguridade. Non soamente crearon un exército permanente, para poder defenderse e así non depender da nobreza, senón que tamén crearon outra figura institucional coñecida como a Santa Irmandade. Neste caso, tratábase dun corpo policial para garantir a seguridade tanto en camiños como nas cidades. E precisamente as cidades son o último ámbito onde os reis quixeron introducir tamén o seu poder, creando a figura dos corrixidores, que eran funcionarios escollidos polo rei ou pola raíña e que presidían os gobernos das diferentes cidades, sobre todo das cidades máis importantes do momento. Con estas institucións eles aseguraban un control maior do poder, pero tamén era moi importante controlar o ámbito cultural e controlar a sociedade. Para isto, a relixión foi un elemento moi importante. Ata este momento, a península é coñecida como a Península das Tres Culturas, sobre todo ao longo da Idade Media, onde estaba presente a cultura e a relixión musulmá, estaba tamén presente a cristiá e tamén estaba presente a xudía. Por que os reis católicos afanáronse moitísimo, e de aí ven o seu nome, en unificar a cultura e a sociedade e centralizala nunha única relixión, que é a relixión cristiá? Ben, para os reis católicos, o seu obxectivo non era o respeto dos dereitos e da identidade territorial ou da identidade propia de cada un, identidade cultural, senón o obxectivo fundamental dos reis católicos foron os reis moi pragmáticos, o fin xustifica os medios, sempre, para eles, o seu obxectivo foi concentrar poder. E se para concentrar poder e para poder ter un maior control sobre a sociedade todos teñen que profesar a mesma relixión, o farán. De tal xeito que, no caso da poboación xudía en 1492, decretaron a conversión forzosa de toda esta poboación. Os que abrazaron a doutrina católica pasaron a denominarse conversos, os demais foron expulsados de Castela e de Aragón, son os coñecidos como os xudeus sefarditas. De feito, a día de hoxe todavía hai poboación sefardita. Temos que ter en conta que se fixo en 1492 por unha razón. Isabel tiña un contacto moi directo coa poboación xudía e de feito colaboraron moitísimo con ela, financiaron gran parte das súas incursións militares para a conquista de Granada, pero unha vez conquistou Granada, Isabel xa non os precisaba para tanto, de tal xeito que a partir deste momento foi cando decretou a súa expulsión
e conversión forzosa. No caso dos musulmáns, a pesares de que tras a conquista de Granada se lles concedeu certa liberdade religiosa, en 1499 obrigouse ao bautismo forzoso a todos os musulmáns de Granada e 3 anos máis tarde, en 1502, fixo o mesmo para os musulmáns que había en Castela. A partir deste momento, os musulmáns conversos foron coñecidos como mouriscos. Os pobres mouriscos, posteriormente, a comezos do século XVII, tamén serán expulsados irremediablemente. Ben, para controlar todos estes cambios e, sobre todo, para asegurar que toda a poboación profesaba a religión católica e cristiá, creouse un tribunal exclusivo, un tribunal religioso coñecido como o Tribunal da Inquisición, creado en 1478, e ademais era un tribunal que controlaban os monarcas. O seu obxectivo fundamental foi o control desa poboación conversa e desa poboación mourisca que aseguraba ser cristiá, pero que en moitos dos casos realmente na súa vida privada seguían profesando a súa religión orixinal. De feito, no caso, por exemplo, da poboación mourisca, en algúns días da semana as súas casas tiñan que permanecer abertas para que así a poboación pudiera controlar que efectivamente era a poboación cristiá e non era a poboación musulmá e, polo tanto, perderan esas costumes. Ademais de levar a cabo toda esta política interna, tanto creando, asegurando un poder político e ao mesmo tempo unificando dende un punto de vista cultural e religioso a sociedade de Castela e de Aragón, por outro lado tamén buscaron un engrandecemento territorial e un engrandecemento na política exterior a través de dúas vías. Primeiro, mediante a conquista de territorios e, por outro lado, mediante unha intelixente política matrimonial, que veremos despois disto. A política de expansión territorial levouse a cabo tanto dentro da península como fora da península. Dentro da península, en 1492, conquistouse o Reino de Granada. Remátase con esa reconquista que se iniciara tras a batalla de Covadonga no século VIII. E, por outro lado, tamén levouse a cabo no 1512 a conquista do Reino de Granada dende Aragón, aproveitando as boas relacións que se tiña con Francia, porque Navarra nese momento era un territorio que dependía de Francia. O Reino de Navarra, do mesmo xeito que Castela e do mesmo xeito que Aragón, conservou as súas propias institucións e as súas propias leis e normas. No exterior tamén se levaron a cabo conquistas, por exemplo, mentres Aragón orientouse máis ben cara ao Mediterráneo, Castela o fixo cara ao Atlántico. No caso da Coroa de Aragón no Mediterráneo, triunfou fronte a Francia no dominio de Nápoles, tamén fixose e recuperou Cerdaña e o Rosellón e tamén conquistou diferentes prazas do norte de África. Castela, pola súa parte, orientouse máis ben cara ao Atlántico. Si que é certo que conquistou algunhas prazas do norte de África, como por exemplo Melilla, pero sobre todo orientouse cara ao Atlántico, perfilando África e chegando ata as Illas Canarias, ocupando as illas unha base fundamental sobre todo para o paso posterior cara a América en 1492. Dentro da política internacional que levaron a cabo os reis católicos foi esencial a política matrimonial. De que se tratou a política matrimonial? Para os reis católicos, Europa era como un tabuleiro de xadrez e os seus fillos as diferentes pezas que foron movendo en función da situación política europea e tamén cuns claros obxectivos para que o Reino de Castela e o Reino de Aragón estiveran máis presentes na política internacional europea. De tal xeito que casaron os seus fillos con diferentes representantes das monarquías europeas, por exemplo, a Xoana de Castela co herdeiro de Borgoña e de Austria, no caso, por exemplo, que do seu fillo que ía ser o herdeiro, que pasa que despois morre moi novo, Xoán de Aragón, o casa coa filla do arquiduque de Austria, no caso, por exemplo, de Catalina de Aragón, a casan co que ía ser o herdeiro de Inglaterra,
E despois, por outro lado, temos o caso de Isabel de Aragón, que a casan co herdeiro de Portugal, Afonso de Portugal, que morre antes de ser rei, de tal xeito que aproveitan e a casan de novo co segundo herdeiro de Portugal, que foi Manuel I Afortunado. O que pasa é que Isabel morre tamén moi nova e non queren desaproveitar a opción, quixeron rentabilizar moitísimo os seus fillos, polo tanto a María de Aragón a casan co que foi o marido de Isabel, co Manuel I de Portugal, asegurándose así unha alianza co país veciño. Fixadevos, así quedaría o mapa das alianzas matrimoniais que estableceron Castela e Aragón nos diferentes puntos europeos. Os obxectivos foron varios. Por exemplo, conseguir mediante estes enlaces matrimoniais nun futuro, por exemplo, que se producir algunha anexión de algún territorio. E se produciu en moitos casos. En segundo lugar, ata este momento a Coroa de Aragón sempre se centrou máis ben no Mediterráneo e Castela sempre nestes últimos séculos centrouse sobre todo na súa propia reconquista e estivo fora da política internacional europea do momento. A través disto o que buscaba a Castela era estar máis presente no norte de Europa. E por último, se vos fixades, con todos estes matrimonios estábase a rodear ao único país que podía facer sombra e podía facer fronte a estas coroas recentemente unidas de Castela e Aragón. Refírome en concreto a Francia. De feito, quedou completamente rodeada a través das diferentes alianzas que crearon os reis católicos neste momento.